Ola, señora Virtudes, que tal? Bos días, filliña. Todo ben, todo ben. Mira unha cousa, non viñeron por aí un par de homes pedir cartos? Un par de homes... Non, por aquí non veu ninguén. Verdade, digo chino. Non, negativo. Ai, vela aí está o teu canciño. Ui, xa empezamos. Pero mira, entón, que son de algunha organización ou algo? Da peor de todas. Da Comisión de Festas da Parroquia. Ah, da comisión. Pois non, por aquí non veu ninguén. Pois sorte tiveches, todos os anos o mesmo, que se vendendo lotería, que se pedindo cartos para a festa, para que se despois traen uns calquera. E logo gustalle a festa, señora Virtudes. Home, claro, filliña, eu todos os domingos despois da misa vou ao baile. Non imagino, non concibo esta señora pasando ben a verdade. Non te pases, digo chiño. Pois andade con ollo que seguro que han de vir por aí. Cando veñan, decideslle que por favor traian unha orquestra de calidade. É como cal. Como que como cal? Como a Panorama. Ah, vale, pois non se preocupe, xa llo dicimos. Estupendo, pois marcho que teño que marchar. Adeus. Pois, a verdade é que a min gustame máis a París de Noia.